Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores, estamos ca información. Estamos hoxe, venres día 15 do mes de maio, co informativo, tanto na radio como na televisión de Cerceda, e se tamén queren en internet, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Hoxe lleximos a falar do Día das Letras Galegas, que será este próximo domingo, dedicado a Begoña Caamaño Rascado. Falaremos e coñeceremos un pouco desa autora. Tamén falaremos en este caso, vamos a falar da Poseidon Race, que vai a ser esta vindeira fin de semana, este sábado, mañán en concreto, será a Poseidon Race, a carreira de obstáculos que en este caso xa ten máis de 800 inscritos. Tamén falaremos de teatro, porque precisamente o Día das Letras Galegas o domingo haberá máis que nada un espectáculo circense, será o domingo para todos os públicos. Falaremos da excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna en Pontevedra, que hoxe remata o plazo e está xa prácticamente completa. Poden anotarse de novo a actividade Verán Saudable. Para a Festa Social da Terceira Idade xa hai máis de 650 anotados. Falaremos do Parque Infantil do Piñeiro, que se remodelou, se fixo un novo parque infantil, escoitaremos o que nos dixo ali mismo o alcalde de Cerceda. Tamén falaremos dos cursos de salvamento e socorrismo, que se poden xa anotar aqueles que queiran tanto para o Clube Natación, para os do Clube Natación, como para a Escola de Salvamento. Falaremos das festas en Encrobas, das festas do Espírito Santo na Silva, e falaremos tamén do Parque Acuático e a apertura que será o 10 de xuño. En canto aos cursiños de natación, falaremos da renovación da plaza, que está aberta, e de DNI, que se pode renovar igual que o pasaporte en Cerceda a principios do mes que ven. Por último, nos deportes repasaremos o calendario deportivo da fin de semana. Pois imos a falar agora do Día das Letras Galegas e a quen está dedicado, a Begoña Caamaño Rascado, unha voz imprescindible no feminismo galego. Quen era Begoña? Begoña Caamaño Rascado naceu o 14 de outubro do 64 na súa casa familiar no barrio vigués do Calvario. En este caso era a segunda de 4 irmáns. Comeza a súa andaina profesional no ano 86 na emisora viguesa Radio Noroeste, logo estivo na cadena COPE e na Radio Galega. O seu traballo como xornalista vai acompañado dunha grande actividade sindical. Sigue colaborando co movimento sindical e feminista e formando parte do Consello da redacción da revista antimilitarista AR. Begoña Caamaño é unha das impulsoras da Asociación de Mulleres Galegas na Comunicación, activista incansable contra a violencia de xénero, a favor do aborto, do antimilitarismo, a insumisión e a denuncia da catástrofe do Prestige no ano 2002. Foi membro de Mulleres Nacionalistas Galegas, colaborou activamente coa campaña Dou a Cara, organizada polo Bloque Nacionalista Galego, e no tocante a súa carreira literaria, que é a pola que é premiada, Begoña Caamaño, ou pola que adican as letras galegas, Begoña Caamaño, iniciouse ca publicación da novela Circe ou O prazer do azul, no ano 2009, e dalle continuidade 3 anos despois ca súa obra Morgana en Esmelle. Begoña Caamaño morre o 27 de outubro do 2014, aos 50 anos tras serlle detectado un cancro de páncreas 2 anos e medio antes. Con dúas novelas publicadas, Begoña Caamaño ocupa un importante lugar na literatura galega nos últimos tempos. Preparaba incluso outra novela, unha terceira novela con outra muller como protagonista, Xerezade, ademais do proxecto de novelar a vida da súa bisaboa. O 20 de xuño do ano pasado, o plenario da Real Academia Galega acordou que Begoña Caamaño fose a figura homenaxeada no Día das Letras Galegas, que se celebra este próximo domingo. Cambiamos de tema para falarlles da carreira de obstáculos Poseidon Race, que vai a ser xa mañán sábado 16 de maio con máis de 800 inscritos. Decirlle que esta carreira, que será mañán, terá, en este caso, pois comenzo xa coa categoría élite, todo organizado pola OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez. Ás 2 da tarde comenzará a tanda élite e rematará sobre as 8, ca entrega dos premios xa na categoría popular. Todo nas inmediacións do Parque Acuático e os seus arredores, incluso o propio Parque Acuático tamén se vai a utilizar. Como decíamos, superan as 800 persoas en élite, starter, popular ou parellas. Unha proba puntuable para a Liga Nacional, pero tamén para a Liga Mundial OCR World Cup.
decir que xa está consolidada como unha das carreiras máis importantes a nivel nacional e europeo, polo que veñen, ademais, o mellor deste deporte na élite da carreira de obstáculos a nivel de España, pero tamén de Europa e de outros puntos de fora de Europa, do resto do mundo. Tivemos a oportunidade o día da presentación de falar co seu responsable, o responsable da OCR Cerceda, encargado da organización, Álvaro Sánchez. Este foi o que nos dixo. Sí, hai moito nivel, un ano máis, a nivel mundial podemos decir que son dos mellores corredores e corredoras. Falabas antes da preparación, creo que son cerca de 70 obstáculos os que tedes que preparar, non? Sí, son 70, un ano máis, é a primeira vez que repetimos. Creo que a nivel europeo, incluso mundial, é das carreiras que máis obstáculos ten e das máis duras. Bueno, os que conocemos a Álvaro e temos a oportunidade de envinalo in situ colocando os obstáculos, como vai? Tes moita máis axuda? Sigues tendo ti todo o peso da organización? Pois somos entre 2, 3 persoas as que montamos e nada, a ver, temos marxe tamén o Concello danos a posibilidade de poder ir bastante tempo antes, porque senón sería imposible facelo así nun tempo récord. Este ano vai bastante ben comparado cos outros anos, diría eu. Sí. Bueno, é unha proba destacada do panorama galego, incluso máis alá do que as probas de obstáculos. Necesitas apoio institucional. Como vai? Diputación, Concello, como vai o apoio, que é moi importante no económico e en todo? O apoio, como sempre, do Concello de Cerceda, que desde a primeira edición foi incondicional, e agora contamos tamén con o apoio da Diputación da Coruña. Pois continuamos co informativo para falarlles de que o domingo, conmemorando o Día das Letras Galegas, o domingo, día 17, este domingo que ven ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda e con entrada gratuita, pois o Concello de Cerceda, conmemorando precisamente o Día das Letras Galegas, ofrece para toda a familia con lingua propia. Con lingua propia é un espectáculo familiar da compañía Peter Pan Payaso que combina circo, malabares e humor en galego. O show de uns 60 minutos utiliza o humor irreverente para resaltar a lingua galega, os topónimos e a cultura local na vida cotiá. Todo elo o domingo ás 12:30. Bonito espectáculo en galego no Día das Letras Galegas. Recordamos tamén que a excursión con xantar e tarde de baile na discoteca La Luna en Pontevedra remata o plazo hoxe para anotarse, está xa chea, prácticamente chea. Hai listaxe de espera. Eso será o domingo 7 de xuño. Domingo 7 de xuño será cando saia ese autocar do Concello para xantar no restaurante Los Robles en Santiago e logo dirixirse a Pontevedra cara a discoteca A Luna para regresar sobre as 12 da noite. Se teñen algunha dúbida, queren preguntar algo, poden chamar ao teléfono do Concello de Servicios Sociais 981 68 60 68. E a festa da terceira idade, a festa social de Cerceda, xa supera os 650 anotados. E poden seguir anotándose porque aínda para a vindeira fin de semana. A festa social dos maiores de Cerceda será o 23 de maio na Polideportiva de Limeisa no Piñeiro ás 2 da tarde. Aí haberá un gran xantar, haberá música e sorpresas. As inscripcións poden seguir facéndoas ou presencialmente na terceira planta do Concello ou por teléfono, marcando 981 68 60 68 polas mañáns. En canto a actividade de verán saudable, volve a poñerse en marcha e xa se poden anotar. O Concello de Cerceda activa un ano máis o verán saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, no Xardín Botánico, no Paseo Fluvial e no propio Parque Acuático. Son os martes e os xoves en 2 turnos. Unha primeira quenda polas mañáns de 11 a 12 e outra será polas tardes de 8 a 9. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros o mes para aqueles maiores de 65 anos. Haberá actividades como zumba, andainas, xogos tradicionais, aquallín, ximnasia de mantenemento, etc. Vai a comenzar o xoves 11 de xuño e vai a rematar o día 3 de setembro. O plazo de inscripción vai a estar aberto ata o venres 29 deste mes de maio. Poden anotarse no rexistro na planta baixa do Concello ou pola sede electrónica na páxina web municipal. Agora falámoslles de unha nova instalación lúdica, o Parque Infantil do Piñeiro, ao lado do local social do Piñeiro,
O Concello habilitou un parque infantil con varias atraccións e tamén un piso adecuado para este tipo de instalacións. Tamén sustituiu a madeira nunha parte do local para mantelo en perfectas condicións. Unha inversión de preto de 60.000 euros da que nos falou al in situ o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Estamos aquí facendo unha visita a dúas actuacións que o que buscan é fundamentar a dinamización social. Por un lado, o mantemento do centro social, vimos agora que se está producindo aí actividade, pero tamén hai que pensar nos pequenos e nas pequenas, de aí que se impulsara este novo parque infantil. Un parque infantil que vai no marco de outras actuacións de mantemento e de rehabilitación que se están levando a cabo en distintos puntos do territorio municipal, en Meiraman, en Crobas, na Silva, en Cerceda, na zona do auditorio tamén se produciron, e despois hai que poñer en valor tamén esa obra de humanización no campo da feira, que é unha reforma integral dun dos principais espazos do noso concello e que levará tamén aparellado unha cuberta para o parque infantil preexistente. Con que presuposto se manexa? Pois aproximadamente o que se gastou neste parque infantil son 29.000 euros e algo máis de 3.000 euros na rehabilitación do centro social. Ao final é unha zona que lle dá moitísima actividade á Baixa da Cerceda. A Baixa da Cerceda constitúe un núcleo por si mesmo e de aí esa atención da que se fai merecedora, e por eso estamos aquí celebrando esta mellora que sen dúbida estamos seguros que se vai aproveitar, e ademais vais aproveitar por xente de todas as franxas de idade, o cal é moi importante. Aumentan as infraestructuras deste tipo que hai en todo o concello e lo implica tamén un mantemento, non? Claro, o investimento doxe é gasto corrente de mañá. Vemos un caso claro, por exemplo, que a Escola Infantil Municipal, con esa ampliación que se produce, que é unha realidade xa visible a día de hoxe, o certo é que iso aparella tamén un novo contrato de xestión da mesma, que lóxicamente ten un maior custo, pero bueno, nós intentando aproveitar recursos co financiación que veña de outras administracións e tamén pois con ese pulo industrial que lóxicamente sempre ten un retorno fiscal, tratamos de máis ou menos ir levando todo da mellor maneira posible, de crecer é crecer sostiblemente. Hai unha idea na que eu fago fincapé en moitas ocasións, é que é importante que o Concello medre, estivemos cunhas grandes cifras de natalidade e medrando en poboación nos últimos anos tamén, pero o máis importante é que a xente de Cerceda viva ben, e para iso é fundamental que o crecemento e que o investimento sexa sostible a medio prazo. De aí que cando impulsamos investimentos o fagamos tamén sempre vendo cal vai ser o escenario con respecto ao mantemento, porque senón sería un crecemento insostible. Tratamos de que sexa sostible, que sexa equilibrado, eu creo que así o está sendo e que a xente o está aprazando. Avanzamos co informativo para falarlles dos cursos de salamento e socorrismo. O Clube Natación Cerceda anuncia o plazo para anotarse nos cursos de salvamento e socorrismo na Escola de Salamento e tamén os da Escola de Salamento Deportivo na piscina municipal. E dicirlle principalmente que entre o 25 de maio e o 5 de xuño poderán asistir gratis todos aqueles que queiran probar esta actividade de salvamento, tanto a da escola como a do clube. A Escola Municipal de Salamento vai dirixido a maiores de 5 anos e son os luns, mércores e venres dende outubro ata maio. Haberá un primeiro grupo de 4:15 a 5:15 e un segundo grupo de 5:30 a 6:30. Para inscribirse poden facelo no teléfono 661 653 102 ou no WhatsApp 606 373 632. En canto ao Clube Natación Cerceda, abriu o plazo para participar no propio clube, nas competicións, o clube que comeza e adestramentos, que comeza xa en setembro. As clases para anotarse no Clube Natación Cerceda comenzarán xa en setembro. Hai categorías dende a Levín ata a categoría máster. Adestran martes, xoves e sábados e incluso na categoría juvenil, junior e absoluta tamén os venres. Se queren ter máis información ou inscribirse, repetimos os teléfonos 661 653 102 ou polo WhatsApp 602 373 632. Tamén lembren que se pode probar unha semana entre o 25 de maio e o 5 de xuño por si queren coñecer esta actividade. Falamos agora de festas. As festas en Encrobas serán a fin de semana do 22, 23 e 24 de maio en Pontoxo. En canto ao cartel en sí, pois xa comeza o venres 22 con unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. O sábado 23 hai misa solemne a 1 na honra Virxen da Peregrina e na sesión vermú e na verbena estará a cargo do grupo
tic-tac. O domingo 24 hai misa solemne a 1:30 na honra a Santa Lucía e sesión vermú co grupo Benecuai. Esas son as festas de Encrobas. En esta fin de semana tamén coinciden as festas do Espírito Santo na Silva, que será un día máis, incluído o luns. Comenzarán xa tamén o venres día 22 con unha gran verbena donde estará Disco Móvil CDC e tamén estará a Orquesta París de Noia como estrella da verbena. O sábado volverá a haber verbena con Disco Móvil Impacto, co DJ Nian Noe, e as orquestas, ou a orquesta do sábado será Los Satélites. O domingo hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais, misa solemne a 1, seguida da procesión, e pasarrúas e sesión vermú infinita con pinchos coa orquesta Atenas. E o luns día 25 hai a misa a 1 e a continuación terá lugar o quinto xantar popular do Espírito Santo baixo carpa con sesión vermú e tardeo co trío Alborada. Poden retirar os tickets con calquera membro da comisión de festa ou nos bares da zona. A organización recae na Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva, co que colabora o Concello de Cerceda, os veciños e as casas comerciais. O próximo 10 de xuño abre o Parque Acuático de Cerceda e as concelleiras Cristina Capelán e Catrina Queijo se achegaron aos centros escolares cercedenses para, como xa é tradicional desde a apertura do Parque Acuático, para repartir invitacións entre todos os escolares que están, en este caso, matriculados no Concello de Cerceda. O Parque Acuático de Cerceda abre o 10 de xuño, que é mércores. Como novedade, pois algunhas subidas de precios nas tarifas, de 2 euros por entrada, principalmente menos para os máis pequenos. O Concello de Cerceda sinala que esta actualización de precios é a primeira que se leva a cabo dende fai 4 anos. Un parque acuático que pechou a pasada campaña con gran éxito, con máis de 136.000 visitantes. E todos aqueles que queiran renovar a súa plaza nos cursiños de natación, que sepan que teñen agora aberto plazo do 4 ao 15 de maio para renovar a plaza nos cursillos de natación mantendo o día e agora. Aqueles que queiran renovar a plaza cambiando o día e a hora, ou nova plaza, mellor dito, sería xa do 18 deste próximo luns ata o 29 de maio. Hoxe teñen como último día para aqueles que queiran renovar plaza. E a partir do luns, para novas plazas, ata o 29 de maio, e logo durante todo o mes de xuño terán que formalizar a plaza no rexistro do Concello de xeito presencial ou a través da sede electrónica. En canto ao DNI e o pasaporte, poden renovalo aquí en Cerceda o venres día 5 de xuño. Venres 5 de xuño se pode renovar DNI ou pasaporte. Hai que anotarse nas dependencias da Policía Local para que lle den cita para o venres 5 de xuño, renovación do DNI ou do pasaporte. Nos imos xa cos deportes, a páxina deportiva a repasar os partidos da fin de semana que nos veñen xa. Un xa se disputará hoxe, outros mañán e pasado mañán, moitas das categorías que van a rematar a Liga. Na primeira categoría, Galicia remata a Liga o Queixas na casa contra o Cire de Melide. O partido é o domingo ás 11 da mañán no campo da Revolta, un Queixas que fixo unha boa campaña rematando na mitade da clasificación, despois de subir a esta categoría, debutar neste grupo no que nunca xogará, si ben xogara na primeira autonómica, non xogara no grupo de Santiago e Costa da Morte, e remata na mitade da clasificación. Queixas Cire de Melide o domingo ás 11 do mediodía, ás 11 da mañán, mellor dito, no campo da Revolta. En a terceira Galicia tamén últimos encontros. O Atlético Cercedense recibe na casa o Bizoño B, encontro que se disputará o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Un encontro que sirve para que o Atlético Cercedense remate a Liga, na que se volve a quedar por pouco sin poder xogar ni siquiera o playoff de ascenso. Pola súa parte, o San Martiño na mitade da clasificación xoga en Pontecarreira. Pontecarreira-San Martiño o sábado ás 7 da tarde no campo de Pontecarreira. E o Rodís, que fixo unha moi boa segunda volta, xoga e remata a Liga en Ordes. Vila de Ordes Rodís o domingo ás 7 da tarde no campo de Vista Alegre en Ordes. Tamén remata a Liga o fútbol femenino e o fai en Trazo. Trazo Atlético Cercedense, que xogan o domingo ás 6 da tarde en Trazo. O equipo femenino que xa rematando, faltando 3 xornadas, se proclamou campeonas
se proclamaron campeonas e ascenderon de categoría a segunda galega. Así que debut nesta categoría, debut en fútbol 11 e xa campeonato e ascenso. Noraboa fútbol femenino do Atlético Cercedense. E os juveniles rematan a Liga contra o Sporting Coruñés. Sporting Coruñés Atlético Cercedense Juvenil xoga mañán sábado ás 4 da tarde no campo da Torre número 1. Os cadetes xogaron xa este pasado mércores na Copa e venceron o Visantoña. Visantoña 0, Atlético Cercedense Cadete 5. Se pon primeiros nesta liguilla na Copa Atlético Cercedense, que lembren durante a Liga, e aínda quedando varios partidos para rematar, tamén se proclamou campeón e ascendeu de categoría. Os infantís, en este caso, xa remataron a Liga, lembren que ascenderon tamén de categoría, fixeron un brillante campeonato, e os alevíns xogan en Carral, e van a xogar hoxe pola tarde. Carral B, Atlético Cercedense Alevín, hoxe venres a 7 da tarde en Carral. Os benxamín xogan mañán, Santa Cruz B, Atlético Cercedense Benxamín, mañán sábado a 1 no campo dos Regos en Santa Cruz. Os prebenxamíns van a xogar tamén fora da casa mañán sábado. Olímpico B, Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado ás 4 da tarde en Vilaboa. E rematan as ligas de veteranos na segunda división de veteranos o San Martiño, que lembren líder e campeón con ascenso, xoga contra o Relámpago. Relámpago San Martiño xogan o sábado, mañán ás 7:30 no campo da Torre número 3. E o Cerceda, que descendeu de categoría, xoga na casa contra o Castros, mañán sábado ás 6 da tarde en Orellán. Na segunda B de veteranos, un Rodís que mantén a categoría recibe na casa o Poulo, mañán sábado ás 8:15 no campo das Tinajas en Encrobas. Rematamos co tempo. Durante mañán sábado, para o domingo, estaremos baixo influencia anticiclónica feble, co anticiclón das Azores. Pois decirlle que con esta situación mañán agardamos ceus con intervalos anubrados, con algún chubasco feble que será máis probable canto máis ao norte da comunidade. Con transcurso do día van a quedar especialmente abríndose grandes claros a medida que transcurra a xornada, segundo vai tamén indo hacia o sur da comunidade. Máis claros canto máis ao sur, máis nubes canto máis ao norte. As temperaturas, que siguen sendo frescas, pois as mínimas aínda van a descender lixeiramente, mentras que as máximas manteránse nas mesmos valores. Decir que os ventos van a soplar do noroeste, en xeral frouxos, sendo de compoñente oeste, moderados no litoral. Pois co tempo rematamos. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.